O 18 de maio de 1916, os irmáns Vilar Ponte, Ramón e Antón, convocaban unha xuntanza na Real Academia Galega da Coruña ca idea de crear un proxecto de reivindicación da identidade galega que se espallase polas vilas e cidades. Constituíuse así a Irmandade de Amigos da Fala, unha organización sen a cal non se poderían entender estes anos. Para prepararnos para esta vindeira década, compre coñecer como se viviron en Galicia os 20 do 20. De 1916 en diante comézanse a constituir agrupacións en cada localidade. Primeiro Santiago de Compostela e despois Monforte, Pontevedra, Ourense ou Vilalba. Nos seguintes anos chegarían a ser 28 irmandades locais e chegarían a se organizar nos núcleos da emigración en Madrid, en Bos Aires e na Habana. En novembro do 16 crean o seu órgano oficial A Nosa Terra, revista dirixida por Vilar Ponte e escrita íntegramente en galego. 2 anos despois, celébrase en Lugo a primeira Asemblea Nacionalista, con máis de 700 afiliados, dos cales case a metade pertencían á Irmandade Coruñesa. Nesta asemblea sentaránse as bases do nacionalismo galego mediante o Manifesto Nacionalista. Faise notar xa a incipiente división interna entre os partidarios da participación política e os do activismo cultural. Mais non será ata a organización da Segunda Asemblea Nacionalista que se definirán as dúas posturas. As dúas opcións quedaron definidas así. Por unha banda, as Irmandades da Coruña, lideradas por Lois Peñanovo e partidarias da participación política, e pola outra, os demais, entre os que destacaban as grandes figuras do nacionalismo como Vicente Risco, os irmáns Vilar Ponte e Castelao. Nesta mesma asemblea elixiuse o día 25 de xullo como o Día de Galicia, mais tampouco esta cuestión estivo libre de polémicas debido á coñecida significación relixiosa da data. Unha disputa que rematou suspendida e ca marcha de varios asembleístas. Os conflitos non fixeran máis que comezar. A partir de 1920, Vicente Risco será o líder indiscutible do nacionalismo galego e imporase a súa tese culturalista que defende que para que haxa unha nación hai que desenvolver primeiro a súa cultura. Nese ano publica a súa teoría do nacionalismo galego e funda e dirixe a revista Nós, que se deu a coñecer como o Boletín Mensual da Cultura Galega. Chegou entón o momento da terceira Asemblea Nacionalista, celebrada en Vigo en abril de 1921. Alí chegou a Irmandade Coruñesa de Peñanovo, a máis nutrida da época, insistindo na liña da participación electoral, na procura de agrandar o apoio das masas ao movemento e acadar representación institucional. Fronte a eles, a facción de Risco, os Vilar Ponte, Losada Diéguez e Xaime Quintanilla, partidarios do boicot ao sistema institucional e de apostar por unha intensa acción cultural liderada pola minoría culta. O resultado da asemblea é ambiguo. Os de Risco ceden no plano político e aproban a participación nas eleccións, pero reforzan o seu poder na organización ca creación dun Consello Permanente. Desde aí, invalidarán a aplicación de algunhas das resolucións aprobadas nesta asemblea e decidirán que as irmandades non interveñan nas eleccións provinciais. Nun artigo en A Nosa Terra, Vilar Ponte decretaba como insuperables as diferencias entre os galeguistas tolerantes, de temperamento político e que queren camiñar ás presas, e os intransixentes, de temperamento apostólico, que queren camiñar paseniñamente. A ruptura manifestouse daquela de moitas formas. Aparece en A Nosa Terra un polémico artigo moi crítico con Peñanovo por permitir que o Día da Patria na Corporación Municipal Coruñesa ondease no balcón a bandeira galega xunto a española, e non en solitario. A polémica acaba co cesamento de Antón Vilar Ponte como director da publicación. Chega entón como un lóstrego o manifesto máis alá de Manuel Antonio e Álvaro Cebreiro, un texto violentamente iconoclasta no que rexeitan toda a tradición literaria e o canon que impuñan os vellos racionalistas. Como non podía ser doutra forma, a Irmandade Coruñesa posicionouse en contra do texto. Para maior crispación, o debate sobre a estandarización e normativización da gramática galega non deixa a ninguén satisfeito e rexeitanse casi unanimemente as propostas de Manuel Ugris Freire.
As Irmandades estaban a piques de estoupar. Dada a situación de tensión interna cada vez máis grave, a Irmandade Ferrolá pediu que se convocase con urxencia unha cuarta Asemblea Nacionalista. Nesta asemblea adóptase un novo regulamento, segundo o cal as Irmandades pasaban a constituir un organismo único denominado Irmandade Nacionalista Galega. Este novo regulamento, elaborado por Risco, establecía un sistema de representación non proporcional que anulaba por completo o predominio coruñés. A Irmandade Coruñesa decide manter a súa formulación orixinal. Consúmase a escisión das Irmandades da Fala. A quinta asemblea celebraríase en 1923 na Coruña, nun ano que culminaría co golpe de Estado de Primo de Rivera. O golpe afunde a todo o galeguismo nunha hibernación política dun lustro e obriga as dúas faccións a se refuxiaren na actividade cultural. Algúns membros ilustres da Irmandade Nacionalista Galega son atraídos a colaborar co novo réxime, que se presentou como rexeneracionista e disposto a dar fin ao problema dos foros. Axiña se sentirán desencantados e cesarán toda a cooperación ao seren impelidos a integrarse na Unión Patriótica. Mentres tanto, a Irmandade Herculina, que gozaba dun pulo moito maior grazas a unha mocidade moi activa na cidade, resistirá durante a ditadura mellor que a Irmandade Nacionalista Galega. A súa actitude desafiante cara ao directorio militar levounos a sufrir os rigores da censura, e non son infrecuentes en a nosa terra os parágrafos tachados ou a aparición de notas advertindo do contido censurado, que prohibía todo aquilo que cuestionase o réxime. Os grandes focos de resistencia durante os anos de ditadura foron o Seminario de Estudos Galegos, fundado en 1923 e cunha importante actividade investigadora, e as escolas do ensino, proxectadas polas Irmandades como alternativa galeguizadora do ensino. Entre 1929 e 1930 prodúcese a reorganización das Irmandades. Vilar Ponte abandona as posicións de Vicente Risco e solicita o reingreso na Irmandade Coruñesa. Isto foi decisivo para dar o paso de aliarse cos republicanos de Casares Quiroga. Nace así a Organización Republicana Gallega Autónoma, ORGA, en outubro de 1929 nunha reunión non autorizada que ten lugar no Casino Republicano de Santiago. En paralelo á desintegración do réxime de Primo de Rivera rexorden algunhas agrupacións locais, entre elas a de Pontevedra, dirixida por Castelao, e convócase ali mesmo a sétima Asemblea Nacionalista en decembro de 1931, na que se acorda a fundación do Partido Galeguista e a definitiva disolución das Irmandades.